esencial é facer unha chamada de atención contra a indiferencia ante o grave problema que é a violencia de xénero. As vítimas, desde logo, e remato, como decía antes tanto a concelleira como eu, non poden estar soas nin sentirse desamparadas. A administración actúa, pero tamén decir que é un traballo de todos e de todas. Ante esa indiferenza temos que decir no, igual que decimos un no rotundo ao maltrato, a violencia de xénero. Por lo tanto, que estes pequenos actos, grandes actos, sexa esa chamada de atención tamén a toda a sociedade para que ante calquer indicio, ante calquer situación que se poida dar, desde logo o persoal deste Concello e tamén do Centro de Iniciativas está aberto para poder atender e acudir, desde logo, a ese apoio, a esa muller, a esos rapaces, a esa familia que está vivindo unha situación, desde logo, angustiante, catastrófica, que